E hoxe nos marchamos, nos adiantamos un pouquiño, pero nos marchamos ata Vilaboa ás festas que terán lugar do 11 ao 15 de xullo e imos adiantarlles un pouquiño o aperitivo do que será nas próximas semanas, pois que falaremos con máis tempo e con máis calma coa Comisión de Festas, pero hoxe falamos con José Luis García Mantiñán, que é o presidente da comisión e está preparando todo a 2 semanas vista, máis ou menos. Teñen todo preparado, pero sempre hai cousas e sempre hai ese estrés normal de todas as festas. Presidente, que tal? Moi bons días. Hola, moi bons días. Iba a decir, todo preparado, sempre queda algunha cousiña que sempre espera ata o final, non? Sí, tema do libro, como sempre suele pasar, chegas un negocio, claro, non contan con telo tan pronto, sempre o repartimos un pouquiño días antes, pero bueno, este ano vamos un pouquiño con adianto, tanto no cartel que se leva un mes posto, o libro, claro, hai xente que vas, tens que volver porque non tens jardaos pa eso, pero bueno, dar grazas primeiro a xente que non colabora, tanto no libro como xente que nos vai botar unha man nas alboradas e máis na parrilla, que iso é moi importante. Estamos poucas persoas solas na comisión e non damos feito. Por iso andamos un pouco así apurados. Que pasa nas comisións de festas, a de Vilaboa é un exemplo, que cada vez parece que hai menos xente que se quere facer cargo, non? É complicado atopar xente que poda ter tempo, porque tamén quita tempo, non? Claro, aparte de quitar tempo, é complicado, porque tens que andar pelexando non, pero bueno, dándolle voltas á cabeza primeiro para contratar as orquestras, que claro, que este ano non tens isto, vai a merda de festas, vai non sei que. E claro, de momento, claro, nós nos posto que temos que, máis ou menos, entre a horta e todo, temos estes cartos, e con estes cartos é co que contratamos as orquestras. José Luis, é que en Vilaboa teñen unhas soas festas que, claro, tendes o listón moi alto, é difícil, non? Igualar cada ano. Claro, cada ano é complicado, porque tamén a festa de Vilaboa o que nos pasa é que nós facemos a segunda fin de semana de xullo. Un ano pode coincidir o 8, outro ano pode coincidir o 12, e claro, ese é o problema. Nós nos basamos no segundo fin de semana de xullo. Que digamos que é temporada alta das orquestas, non? Sí, temporada alta sabe máis, porque nós, por exemplo, nos acabamos a festa víspera do Carmen. O Carmen é o día 16 de xullo. Estamos en directo co presidente, decía que estamos en directo co presidente da Comisión de Festas, José Luis García Mantiñán, que por certo está traballando, lóxicamente, porque as comisións, aparte de adicarse ás festas, pois teñen que seguir coa súa vida. Decía José Luis que estades agora precisamente compartindo ese tempo. Estades na comisión e á vez pois tendes que facer o voso día a día normal, claro. Claro, hai que traballar, que o negocio hai que leválo para arriba, que senón E iso que moita xente sempre di, é que os das festas sempre, fan unhas festas porque ganan cartos. Se fora a verdade, non? Eso é imposible. Eso non é, eu podo comentar a xente o que non se, que pense que non, pode vir por aquí e enseño eu todo o que hai. E aquí non che dá para decir, como digo outros, vamos de viaxe, non che dá. Ademais, para o que van as orquestas e todo, non hai maneira. José Luis, este é o primeiro contacto coas festas deste ano de Vilaboa para non liaros moito hoxe, agradecendo moito que poidéramos chamarvos. Que destacarías en este momento? Precisades axuda aínda, 2 semanas máis ou menos vista das festas. Como se está a portar a xente? Precisades de que sigan botando unha man? Non, que non se... Para botar a man, claro, xente que nos ven a botar a man nas alboradas, o día da churrascada xa temos casi todo completo, 80 céntimos, xa rica. Claro, ahora, nós o máis queremos destacar é que a sesión Vermú do domingo arriba na igrexa, que é a mesma orquestra que vai facer a noite, e despois o que é o día martes, que é o día grande do churrasco, que temos a orquestra cinema.
bo atractivo e un dos alicientes importantes para estas festas. Estades a pedir cartos polas portas, a xente... Nós, claro, somos dous solos, nós, desde que foi o do COVID, non podemos, o sea, non podemos porque, claro, o Eusario ten un negocio e non podo salir ás 12 da noite, o sea, ás 9 da noite a andar polas casas, que a xente xa non ven de traballar, en moita xente quere descansar. Hai algún local que deixamos un talonario de rifas, pois se queren aportar collendo rifas, temos en varios negocios de Vilaboa, tamén teño aquí na imprenta tamén, e se algún quere axudar, oye, pois rifas, pois, sen problema, temos un montón delas. Se as vendemos todas, entón aí sí que sí. É dicir, que podemos axudar, a xente pode axudar mercando rifas e interesándose en distintos negocios que pola zona pois están a colaborar e podemos, se queremos, pois botar unha man, non? O temos fácil. Sí. Perdón. Nada, eso, por exemplo, se alguén quere botar unha man, pois, oi, mira, deixame un talonario, vendo chuego un tal sitio, ou cho levo pa Coruña, ou pa... Sin problema, apuntamos o número de talonario que leva, e depois, antes da oferta, vamos buscalo. Se está vendido, está vendido. Se non está vendido, pois, se dá as gracias á xente que axudou a intentar vendelo. Eso sempre. Bueno, imagino, decía, que hoxe é un día unha toma de contacto, porque hoxe non puido ser a entrevista, digamos, máis ampla, pero nos gustaría, pois, en as vindeiras semanas, antes de que comece a festa, pois, poder falar con máis calma, e chamamos un poquinho tamén a atención aos veciños para lembrarlles que vai haber a festa. Que lles imos dicindo? Que mensaxe mandaría ahora o presidente da Comisión de Festas de Vilaboa deste ano para a xente, para que colabore, para que vaya pensando en apuntarse a ir eses días, do 11 o 15 de xullo. Do 11 ou 15 de xullo. Nada, a xente máis ou menos xa sabemos os horarios, o que xe o venres día 11, vai haber só unha actuación do trío Dilema abaixo na Praza da Sagrada Familia. Porque a xente de abaixo tamén nos bota unha man. E aquí facilitar a toda a xente tamén que poda colaborar na festa. Ponemos un trío aí na Praza da Familia para que a xente que non pode subir hasta arriba que poda disfrutar tamén da festa. Que pensastes en todos, evidentemente. Claro, porque nos, por exemplo, de abaixo tamén colaboran, está o Spar, está o Cerecía Cristal, está o Candil, está a tenda de Mari, está a peluquería Caos, claro, hai negocios tamén que nos axudan a poder facer a festa. E por menos de darlle un detalle. Temos un día o venres a atracción do trío Dilema, e o sábado temos unha sesión Bermú sobre as 2 da tarde, tamén aí na Praza Sagrada Familia, que ven a cantar Mary. Vamos, que tendes todo, a verdade, que unhas festas con moitísimas cousas e con grupos importantes, con grupos nada desdeñables, con grupos moi dignos, e van a ser unhas festas con moitos días e con moito contido. Sí, o sea, vai haber para todos, o sea, non... A xente, porque vais para abaixo? Porque lá abaixo tamén axudan, igual que aquí arriba. Claro, non de abaixo non lle podes meter o taile do combo dominicano que non colle. Claro, levamos un trío porque ten un remolque máis pequeno, e tamén temos aí máis accesibilidade para poner un trío que as orquestras, os cartos que valen, non te van meter ali dentro dunha plaza, que non te colle. E aparte, Luís, que as festas pois son para todos os veciños de Vilaboa, evidentemente. Todos os que colaboran pois teñen ese dereito, claro. Ven a familia tamén, ven familiares de moitos lados, tamén despois a parte de xente daqui de Vilaboa, do Burgo, Almeiras, Anceis, da Coruña, tamén nos botan unha man na revista. Pois temos moitos anuncios tamén que son da Coruña, de Anceis, do Espírito Santo. Mira, movemos hasta ali para buscar anuncios. E, bueno, que dar as gracias de primeira mancha a toda a xente que nos está botando a man co tema do libro, que nos van botar man nas distintas actividades que temos.
Pois falaremos estas 2 semanas que quedan, falaremos antes de que comecen as festas, con máis calma, como digo, con a Comisión de Festas. Agradecemos moito hoxe a José Luis, ao presidente, que nos acompañara, desexando que, bueno, que se complete todo ben, que se hai máis oportunidade de que a xente axude, pois esas rifas, por exemplo, pois que se vendan todas e que as festas salgan perfectamente. Gracias, presidente, moitas gracias por estar hoxe na mañá da Radio Culleredo. Gracias a vos.